El BNG quiere fomentar la participación ciudadana con estas asambleas abiertas. La concelleira en Ourense, Ximena González, recalcó que el objetivo es el intercambio de ideas y dar a conocer su trabajo en las instituciones. Y lo que hacemos ahora, de cara a este nuevo proceso electoral, que para nos non é máis que outro paso no camiño da transformación social, pois volver a falar coas veciñas, volver a escoitarnos e volver a tecer rede con todas as que queiran achegarse, primeiro para escoitalas, para escoitar o que a veciñanza ten que decir, despois para poder explicarnos, para poder contarlle ás veciñas cal é a nosa visión do que está a pasar, que análise facemos e, por tanto, cales son as nosas alternativas dende o nacionalismo, e despois tamén para analizar o traballo que vimos desenvolvendo e para escoitar a opinión das veciñas sobre ese traballo que temos desenvolvido, neste caso, pois tamén nas institucións.